Nestes 8 anos apostamos decididamente polo deporte, que é apostar pola nosa mocidade. A piscina municipal, os campos de herba artificial, as pistas de atletismo, a renovación dos pabillóns do Reibón e do Rosal son o mínimo que merecen os clubes e os centos de mozos e mozas que forman a gran familia do deporte en Moaña. Pero non estamos satisfeitos. Queda moito por facer e moito que mellorar. Queremos renovar o pabillón de Domaio e queremos construir un novo pabillón que nos permita ofrecer instalacións a outras modalidades deportivas. Queremos continuar acondicionando a área deportiva do Casal, dotándoa de novas pistas para a práctica do tenis e queremos continuar mellorando as instalacións deportivas do Beque, converténdoas nun referente para a práctica do deporte, do ocio e do tempo libre. O BNG creará a Fundación Moaña Deporte para garantir a participación de todos os clubes na xestión do deporte moañés.